Nesta segunda sesión vamos contar as distintas características que se miden nas distribucións de datos. Que propiedades nos interesa coñecer? Xa temos que conseguimos os datos e a partir dos datos fixemos os primeiros pasos e agrupalos en tabuas para ver como se distribuen os seus valores, para ter o seu primeiro coñecemento, e representalos gráficamente para empezar a detectar pautas de comportamento. As conclusións que se saquen a partir das gráficas ou das tabuas hai que transformalas en números, hai que confirmalas con valores particulares que nos midan esas propiedades que podemos observar mediante as gráficas. Esas serán as características das distribucións que estudiaremos. Que características nos interesan? A primeira delas descríbese como posición, en torno a que valores están situados os datos. Por exemplo, resumido o comportamento de tres mostras con diagramas de caixa. Posición, que significa? Significa que os datos da submostra B tenden a ser maiores que os da submostra C. En unha situación intermedia, submostra A. Isto indica simplemente que os valores desta mostra tenden a ser maiores que os demais. Se calculamos medidas de posición, as medidas de posición serán máis grandes na mostra B que nas demais, e máis pequenos a mostra C. Iso é a propiedade de posición. En torno a que valores se sitúan os datos. Dispersión é o agrupamento, e ve se os datos son moi parecidos entre sí ou moi distintos. Estas gráficas representan mostras con datos da mesma posición, están centradas nos mesmos puntos, pero estes datos están agrupados, son parecidos entre sí, mentres que estes están máis dispersos, ocupan un rango máis grande de valores. Eses valores teñen máis diferencias entre eles, están máis dispersos. Esta é a posición intermedia. Menos dispersos, máis agrupados, máis dispersos, menos agrupados, máis heteroxéneos, máis homoxéneos. Isto será o que medirán as medidas de dispersión. Despois, as outras dúas propiedades son propiedades de forma. Que forma teñen as gráficas representadas con eses datos? A primeira delas é a simetría. Que significa a simetría? Pois significa, bueno, xa sabedes, se un dibuixo simétrico, marcades unha línea, doblades pola zona central, dobladelo ao medio, e vedes que é simétrica se coinciden as dúas partes. Isto é unha gráfica simétrica. Ten os valores grandes a mesma distancia do centro que os valores pequenos. Sen embargo, as outras dúas son asimétricas. Aquí os valores grandes apártanse máis da zona central que os valores pequenos. De aquí para arriba hai un 50%, de aquí para baixo hai un 50%. Pero o 50% menor apenas ten rango. Son datos moi parecidos. Cambia o rango, datos moi distintos, o 50% maior. Isto é típico para variables económicas en variables de ingresos nunha sociedade. Pois, digamos, no lado de abaixo tende a ser bastante homoxéneo, pero no lado de arriba hai un número pequeno de ingresos que se disparan. É unha asimetría dereita. Digamos que é a direita porque se colocamos isto no outro sentido, os valores maiores quedan no lado dereito. Non vos despistedes. Isto é a asimetría á esquerda. Os valores pequenos son moi distintos dos valores centrais, mentres que no lado de valores grandes apenas hai diferencias. A simetría mide as diferencias entre os valores grandes e os valores pequenos. Finalmente, cortose. Cortose é algo máis complexo de explicar. Cortose definese como a agrupación a cantidade de agrupación que hai na zona central dos datos. Pódese describir dicindo que isto é cortose grande. Por que? Porque o 50% dos datos, lembro-vos que o 50% que está dentro da caixa ocupa un rango moi pequeno. Entonces temos unha zona central
unha pequena zona central con moitísimos datos. Iso é o que significa curtose alta, que hai moitos datos nun rango, moitos datos na zona central nun rango moi pequeno. Isto é curtose baixa, a máis baixa das tres. O rango que ocupa 50% dos datos é máis grande. Iso implica que ao redor da mediana non hai tantos datos como aquí, non están tan cercanos, mentres que aquí isto é unha curtose normal, é unha posición intermedia. O rango central con 50% dos datos é máis amplio. Estas tres gráficas están diseñadas para que teñan a mesma dispersión, teñan a mesma posición, e aunque non aparece a dispersión é igual, o único que cambia é a curtose. Que significa iso? Que se eu teño 50% dos datos agrupadísimos, para que a dispersión se manteña constante, teño que ter colas moi longas. Isto é outra das características da curtose alta. É algo que se comenta con datos no mundo das finanzas. Os valores bursátiles tenden a ter curtose alta. Por que? Porque teñen un comportamento estable na maior parte do tempo e puntualmente teñen ou grandes subidas ou grandes baixadas, colas moi longas, que é a característica de distribucións de datos con curtose alta. Resumindo, curtose, agrupación na zona central. Se hai moitos datos na zona central nun rango moi pequeno, vai producir curtose alta, que ademais terá colas longas, mentres que o caso oposto, curtose baixa, o rango central, o 50%, ocupa máis espacio e equivalentemente as colas son máis pequenas. Estas son, hai algunha outra propiedade que se pode medir, pero non entra neste curso. Estas son as principais, as máis coñecidas en todas as ciencias que usan a estadística, e serán as propiedades das que definiremos algunhas medidas para precisamente algúns parámetros que as poidan medir. Para empezar a falar dos parámetros que nos miden as distintas propiedades, imos comenzar por un concepto xenérico: os momentos. Os momentos son fórmulas xenéricas, fórmulas que se desarrollan e dan lugar a medidas distintas. Isto sería un tipo global. En particular interesan os dous tipos de momentos, porque de aí imos sacar dúas medidas importantes. Non nos imos adentrar máis neste concepto. Por exemplo, momentos ordinarios. Os momentos ordinarios, a fórmula que usan é a diferencia respecto de cero, a diferencia entre os valores e cero, a orixe, elevados a unha potencia. Isto é a expresión que queda dun momento respecto de orixe a un momento ordinario. E a media dos valores da variable elevados a r. En que aparece isto? Cando r vale 1, produces esta fórmula que é a fórmula da media aritmética. Temos así que a media aritmética é o momento respecto da orixe de orde 1, o momento ordinario de orde 1. Un caso particular que se usa e ao que nos referiremos. Non entraremos cos demais que non son tan interesantes. Outro tipo de momentos son os momentos centrais. Calculan medias das diferencias entre os valores da variable e a súa media aritmética elevados a unha potencia. Se esa potencia é 2, produces esta fórmula. Esta fórmula denomínase momento central de orden 2 ou varianza. A varianza en media de dispersión é o momento central de orde 2. Comento estes dous casos simplemente como referencia para que vos sone cando os mencione en outros casos. Momentos, fórmulas xenéricas das que se poden derivar outros valores. Por exemplo, a media aritmética, que é o momento ordinario de orde 1, e a varianza, que é o momento central de orde 2. Esas serán fórmulas xenéricas. Vamos aos casos xa aplicados. Empezamos polo primeiro tipo de medidas, as medidas de posición. As medidas de posición miden precisamente en torno a que posición se distribúen os datos. Pensad estes dous grupos de persoas.
variable estatura. A estatura aquí tende a ser máis grande. Isto implica que se usamos medidas de posición darán os valores maiores para aquí que para aquí. Entón, ese é o obxectivo das medidas de posición, situar en torno a que rango de valores están os datos. Vale, só se clasificar según a situación que busquen. Tendencia central, intentan buscar un punto medio, como a media aritmética, a mediana ou a moda. E buscando outro tipo de puntos, os quantís. Vamos cas medidas de tendencia central. A primeira delas, a máis importante, a máis usada, é a media aritmética. Esta é a súa expresión, é un momento ordinario de orde 1. O sea, para o seu cálculo, hai que coller todos os valores que temos, multiplicalos polas súas frecuencias, sumar eses produtos e dividiros entre o número de datos. Podes ver aquí un exemplo. Temos estes datos con estas frecuencias. Para a media aritmética, hai que multiplicalos, valores por frecuencias, súmase todos estes produtos e finalmente divides entre o número total de datos. Ollo, porque o número total de datos é a suma das frecuencias. Aquí non hai 12 datos, hai a suma de todos estes datos, que son 21. Iso é a forma de calcular a media aritmética. Ben, a ventaxa da media aritmética é que usa toda a información que temos, emplea todos os datos. Ademais, ten esta propiedade: se coñecemos a media aritmética e coñecemos o número de individuos dunha poboación, podemos calcular o valor total da variable. Supoñamos salarios nunha empresa, o que o salario medio sea 1.200 euros. E se traballan 100 persoas, a empresa gasta en total 100 por 120, 100 por 1.200 euros, 120.000 euros. É a aplicación desta propiedade. Problema: afectanlle os valores extremos. Isto intenta representar esa situación. Aquí temos 8 datos agrupados. Estes son os valores, non hai nada extremo, están todos na mesma zona. Neste caso, a media ou a mediana sitúan ben unha zona central. Aquí o 50%, a media un pouco máis alá, porque repercute que haxa datos máis alá, digamos que os datos sean máis distintos no lado dereito. Pero de todas formas, os dous valores acertan na zona central, que é o obxectivo das medidas de posición de tendencia central. Que pasa se me equivoquei? En vez de meter 6, meto 60 como dato. Ou non me equivoquei, pero hai un dato así, esta posición. Vale, automáticamente a mediana sigue igual, sigue marcando a zona central de distribución, pero a media aritmética non, ves influído por este dato extraordinario, entonces desplázase, deixa de representar a zona central, que é o obxectivo da media aritmética, non é representativa. Entonces este é o inconveniente: se temos datos extremos, a media aritmética deixa de ser fiable, deixa de ser representativa da zona central. Neses casos é conveniente usar a mediana. Entón, pasamos a esa outra medida, a mediana. A segunda das medidas de posición. Defínese como aquel valor que separa os datos en dúas partes iguais. Separa os 50% menor do 50% maior. Debemos ordenar os datos de menor a maior. E indica onde está ese 50%. Podes aplicar en variables numéricas, pero tamén en algúns casos particulares de variables cualitativas, nas que se poden ordenar. Se podemos ordenar, podemos separar o 50% menor do 50% menor. Eso é a mediana. Non é tan útil como a media aritmética, non ten tantas propiedades e por iso usase menos. Sen embargo, o feito de que non lle afecten valores extremos si a convirte en algo interesante. De feito, por exemplo, cando se fala de ingresos medios ou de salarios medios, soese dar con máis frecuencia a media aritmética, pero cada vez máis
dase a mediana. Por qué? Precisamente porque busca o 50% central, punto medio. A media aritmética, se aumentan os salarios de CEOs e de xente así, cada vez apártase máis da maior parte da poboación. Se a maior parte da poboación ten salarios estables, pero aumentan os CEOs e xente de moitos ingresos, a media aritmética aumenta cando a maior parte da xente non o percibe. Eso vese mellor que a mediana. A mediana os seus salarios moi altos suben, a mediana sigue estando no mesmo sitio. Para que cambie ten que subir o conxunto dos salarios. Por eso se usa máis cada vez para este tipo de medidas. Outra medida de posición, a máis simple, é a moda. A moda é simplemente o valor máis frecuente. Miraríamos na táboa, buscaríamos de datos aquel valor que teña máis frecuencia. Particularidade principal, podes usar con atributos, con calquera tipo, non como a mediana que só se usaba con ordinais. Úsase con atributos porque realmente non hai que facer ningún cálculo, só contar frecuencias. Ademais, poden existir dúas modas ou máis. Pode haber dos valores que teñan a mesma frecuencia máxima, distribucións bimodais, trimodais, etc. Se queremos facer o cálculo con unha táboa agrupada en intervalos, buscamos o intervalo que teña a maior densidade de frecuencia. Isto é importante porque se teñen distinta amplitude, pode resultar que o tamaño depende da amplitude. Como se ve aquí, a maior frecuencia é este, pero é un intervalo moi grande. Se calculamos as densidades de frecuencia, o máis importante é este, que en solo unha amplitude de 2 unidades ten 5 datos, densidade de 2,5, mentres que estes 6 proceden nunha distancia de 7. Realmente onde hai máis datos é aquí. Este é o intervalo modal. Que valor se asigna a moda? A marca de clase, 16 máis 18 entre 2. Unha medida relacionada ca media aritmética, a media aritmética ponderada. En algunhas situacións, os valores aos que queremos calcular a media non van influir da mesma forma. Na media aritmética, todos os valores teñen igual importancia. Pero aquí, por exemplo, temos a porcentaxe de maiores de 65 anos de 4 provincias. Se queremos calcular unha media aritmética, o que se fai é sumar estes 4 valores e dividir entre 4. Que pasa? Non dá un resultado real. Por qué? Porque nesta variable, se queremos unha media para toda a poboación galega, o que vai importar é que a Coruña é máis grande que Ourense. A influencia nesta variable será maior o valor do valor da Coruña que do valor de Ourense ou de Lugo. Neste caso, máis poboación, máis influen no resultado final. Entón, a idea sería, temos o tanto por cento de poboación de maiores de 65 anos en cada unha das provincias galegas. A partir de aquí, pretendemos calcular o tanto por cento de maiores para toda Galicia. Entón, úsase unha media aritmética ponderada. Que quere decir iso? Que en vez de sumar os 4 valores e dividir entre 4, multiplícase por unha ponderación. Unha ponderación é un valor que nos mida a importancia de cada un destes elementos. Neste caso, a poboación. Media aritmética ponderada, valor da variable, por ponderación, para os 4 elementos, suma e dividir por a suma das ponderacións. Resumindo, a media aritmética ponderada úsase cando por distintas circunstancias non se debe valorar da mesma forma a todos os individuos usados no cálculo. As medidas comentadas hasta ahora eran medidas de posición de tendencia central. Buscaban a zona central da distribución, máis ou menos en torno ao 50% dos datos. Máis ou menos, xa digo, porque poden desplazarse a un lado e outro. As que vou propoñer agora, ou comentar agora, son medidas de tendencia non central. Buscan outras posicións. De forma xenérica denomínanse quantis.
E vou mencionar tres tipos. Os cuartiles son tres valores que separan a distribución aos datos en tres partes iguais. Se isto representase o rango de datos ou representase os datos, o primeiro cuartil deixa por debaixo un cuarto dos datos, o 25%. O segundo cuartil deixa por debaixo o 50% dos datos, o sea, 2 cuartos. Coincide ca mediana. E o terceiro cuartil deixa por debaixo as 3/4 partes dos datos, o 75% dos datos. Ben, decides, son 9 valores que dividen a distribución dos datos en 10 partes iguais. O quinto decide a mediana porque deixa por debaixo 5 décimas partes, o 50%. Despois, calquera decide, o seu valor implica que deixa por debaixo, o seu índice, perdón, o seu orde, deixa por debaixo ese número entre 10. O decir 6 é o 60%, ou deixa por debaixo o 60% dos datos menores. Este representaría o decir 6. Percentis, o mesmo, pero unha separación. Son 99 valores que dividen a distribución dos datos en 100 partes iguais. O percentil 63 deixa por debaixo 63 partido por 100, o sea, o 63% dos datos. E, por suposto, o percentil 50 deixa por debaixo o 50% dos datos. E a mediana. A mediana é unha medida de un exemplo ou un caso particular de cada unha destas medidas, sempre que deixe por debaixo o 50% dos datos. Representado gráficamente, por exemplo, esta distribución non son datos homogéneos e que están máis agrupados, por lo tanto un 25% levará menos espacio. Aquí hai menos datos, por lo tanto un 25% agrupa máis datos. Onde estarán os cuartils? Calculado, feito o cálculo, saleume que o primeiro cuartil que deixa por debaixo o 25% dos datos é o valor 0. Sería aquí. O segundo cuartil, que coincide ca mediana, toma o valor 0,4, porque está aquí. Deixa por debaixo todo isto que son o 50% dos datos. O terceiro cuartil toma o valor 0,9 aquí e deixa por debaixo o 75% dos datos. Por encima será o 25%. Se miramos por outro tipo destas medidas, por exemplo, o primeiro decir, deixa por debaixo o 10% dos datos. Coincide neste caso con menos 0,1. O 55 percentil, debaixo ten 10% más 45%, en total un 55% dos datos. Coincide co valor 0,4 a esta altura. E o oitavo decil ten por debaixo o 80% dos datos, debaixo o 80% e por encima o 20%. Correspóndese co valor 1,2. Relacionado cos cuartís, cos 4 valores que separan os datos cos 3 valores que separan os datos en 4 partes iguais, está o diagrama de caixa. Porque precisamente a idea do diagrama de caixa é separar os datos neses 4 bloques. Este sería un exemplo. Entonces, 25, 25, 25 e 25. Que representa esta liña? Pois o primeiro cuartil. Por que? Porque debaixo ten o 25% dos datos. Por lo tanto, o valor 0 neste caso, o primeiro cuartil representa a base da caixa. Por encima, se teño por encima o 25% dos datos, debaixo o 75%, isto será o terceiro cuartil, que toma valor 0,9, porque debaixo ten o 75% dos datos. A liña central é a mediana, porque debaixo ten 50% e encima 50%. Un valor 0,4 a esta altura.
A seguinte propiedade que vamos a explicar é a dispersión e as medidas que usamos para medir a dispersión dos datos. Dispersión, observando estes dous grupos de persoas, medindo a súa estatura. Estas estaturas son homoxéneas, hai moi poucas diferencias entre elas, mentres que aquí son heteroxéneas, son bastante distintas. Se eu digo, a estatura media aquí é 1,65, pois representa moi ben a totalidade destas estaturas, hai moi poucas diferencias, e vai ser unha media significativa, mentres que aquí, que sería a mesma media aproximadamente 1,60, representa moi mal o conxunto. Esta é unha das particularidades que imos poder coñecer ou medir a partir das medidas de dispersión. Basicamente o concepto en sí é medir agrupamento ou medir homoxeneidade. Se os datos son moi parecidos entre sí, entón hai pouca dispersión. Se son moi distintos, entón hai moita dispersión. Consecuencia, que podemos usar estes valores, a medida da dispersión, para medir, para indicar se a media aritmética e as medidas de posición son representativas do conxunto dos datos. Por exemplo, con valores, temos aquí dúas medidas aritméticas, 3000 e 3000 nos dous casos destes valores. Representaría, pois, uns ingresos. Se eu deste grupo digo que o ingreso medio é de 3000, pois é bastante representativo, porque aínda que non coincide con ningún dos casos, as diferencias non oscilan demasiado. Este sepárase en 900, este sepárase en 500. Pero non son diferencias demasiado grandes. Podo decir que o salario medio, que o ingreso medio aquí é de 3000 euros, e respondo bastante á realidade do conxunto. Con todo, aquí tamén son 3000. Que pasa? Que as diferencias son notables. Hai un valor de ingreso de 7.900 e dos de 500 e de 600. Este 3000 non é representativo. En realidade hai aquí dos grupos distintos. Teríamos que dar unha media do grupo de máis ingresos e outra do grupo de menos para representar realmente esa realidade. Como medimos esta diferencia? Pois medidas de dispersión. Aquí hai unha dispersión baixa, aquí hai unha dispersión alta. Por eso esta non é representativa. Empezamos contando as medidas de dispersión máis simples, os recorridos ou rangos. O recorrido non é máis que o espazo que ocupan os valores, porque é a diferencia entre o maior valor e o menor. Esa distancia que ocupan é o recorrido. Obviamente, maior distancia entre o mínimo e o máximo, máis dispersión representan. Pero hai un problema. Pode que os datos estean bastante agrupados, pero que teñamos un valor extremo, como víamos na diapositiva da media aritmética. Se existe un valor extremo, isto dá unha impresión de dispersión máis grande do que ocorre en realidade. Entón, como evitamos o efecto dos valores extremos? Facendo recorridos desde puntos intermedios. Recorrido intercuartílico, diferencia entre o primeiro e o terceiro cuartil. Isto mide o rango que ocupa o 50% central da distribución. Algo máis amplio, sen prescindir tanto dos extremos, recorrido interdecílico. Mide o 80% central da distribución. Imos agora ca medida máis importante de dispersión, a varianza. A varianza é o momento central de orde 2, o sea, unha media dos cadrados da diferencia entre os distintos valores e a media aritmética. É a medida máis usada, porque ademais úsase a súa raíz cadrada. Posiblemente a raíz cadrada sea máis usada que a propia varianza. A raíz cadrada da varianza denomínase desviación típica. Por que facemos isto? Por que usamos a raíz cadrada en lugar de usar sempre a varianza? Pois, por unha cuestión de unidades. Ao estar calculado con cadrados, a varianza vai producir valores máis grandes. Digamos que se nós temos unha variable expresada en euros, a súa varianza vai sair con unidade euros ao cadrado.
Entonces eso dificulta as comparacións. Sen embargo, se usamos a raiz cadrada da varianza, a desviación típica, as unidades xa van coincidir. Se a variable estaba en euros, a desviación típica tamén. Eso facilita a comparación entre variables. Outra fórmula modificada da varianza é que se denomina cuasivarianza. É o mismo, excepto que en vez de estar dividido o sumatorio entre n, vai estar dividido entre n menos 1. Por que facemos esta cousa tan peculiar? Porque ten mellores propiedades estadísticas. De feito, ao ir avanzando, veredes que se usa máis a cuasivarianza que a propia varianza. Incluso, por poñer un exemplo, R e os paquetes e os programas de estadística prefiren dar como valor da varianza o valor da cuasivarianza directamente. Non lle fan caso que sería a varianza. De feito, a eses niveles a varianza denomínase varianza poboacional, como se fixéramos o cálculo, sería o cálculo feito con cos datos de todos os individuos da poboación, mentres que a cuasivarianza denomínase varianza mostral. Sería a varianza calculada cun subconxunto de datos. Entón, cuasivarianza, a igual que a varianza, pero dividido entre n-1. Outra variación desta fórmula é o coeficiente de variación de Pearson, o cociente entre a desviación típica e a media aritmética. É unha medida de dispersión relativa. Eso significa, ou eso implica, que imos poder usar para comparar dispersión de grupos diferentes de datos ou grupos con medidas aritméticas moi distintas. Por qué? Que pasa neses casos? Fixadevos nestes datos, un grupo de datos en euros con media mínima de desviación típica 136 e un grupo de datos en yuans a 7 yuans por euro. Destes valores, se a media pasa a ser 7000 e a desviación típica 958,5. Vale. Cal dos grupos é máis disperso? Aquí a desviación típica é 900 e algo. Aquí 100 e algo. A medida de desviación típica é menor, pero realmente hai diferente dispersión, porque os valores son os mesmos, só é un cambio de escala. Estamos expresando as cifras nunha unidade distinta. Por lo tanto, os mesmos valores deberían representarse ca mesma dispersión. Ben, como podemos medir eso? Pois usando unha medida de dispersión relativa, que é o coeficiente de variación de Pearson, desviación típica entre media aritmética. Se o facemos para os euros, desviación típica entre media aritmética dá 0,1369. En yuans, exactamente o mismo. Desta forma, confirmaríamos que a dispersión é a mesma, usando medidas de dispersión relativa, e non absolutas como a desviación típica. Vamos agora coa representatividade da media aritmética. Temos que dispoñer dun criterio para decidir cando a media aritmética é representativa. Normalmente considero que se debe fiar un do contexto. Hai contextos nos que o ratio pode ser menor ou o ratio pode ser maior. De todas formas, no que esta materia, o criterio que imos usar é que a media aritmética representativa cando a desviación típica é menor que a media aritmética, e deixa de selo cando a desviación típica é maior que a media aritmética. En consecuencia, a media representativa se o coeficiente de variación de Pearson é menor que 1, e deixa de selo cando é maior que 1. Este é o criterio que usaremos para decidir cando a media aritmética representa ben o conxunto dos datos. Vale, entón, para este bloque, o que nos falta é ver un pouco como se calcula, como se pode calcular a varianza. Ben, aquí falta a línea de división, problemas do navegador, pero recordade que existe. Entón, esta é a fórmula de definición, podese calcular a partir de aquí, pero desde esta fórmula podese desenvolver e obter esta outra expresión, esta
construida a partir de momentos ordinarios. Entonces, usando esta fórmula, equivocaremos menos acabades antes. É máis simple de manexar. Eso está comprobado. Entonces, usando esta fórmula, que teríades que facer para calcular unha varianza? A partir destes datos, valores, frecuencias, calcular a media aritmética, e que sui poden sui entre o número total de datos, que será a suma das frecuencias, e tende xa unha parte calculada. E aquí, facer o mismo pero para os cadrados dos valores. 1 ao cadrado por 1, 2 ao cadrado por 1, 6 ao cadrado por 6, 11 ao cadrado por 2, etc. Sumades esa columna e dividídelo entre o número total de datos. Neste caso 21. En total, 8,36. A varianza destes datos. A partir de aí, a raíz cadrada será a desviación típica e o coeficiente de variación de Pearson será a desviación típica entre a media aritmética. Sai 0,46, que como é menor que a 1, dinos, ou podemos decir, que a media aritmética é representativa dese conxunto de datos. Unha propiedade, unha transformación dos datos que se fai é a tipificación. A tipificación consiste nunha operación que creamos unha variable nova restándolle a cada un dos datos que temos, a cada un dos valores, a media aritmética e dividindo entre a desviación típica. Que conseguimos con eso? Conseguimos unha nova variable que ten media aritmética 0 e desviación típica 1. Digamos que é unha forma de homoxeneizar o conxunto dos datos e permitir facer comparacións. De que tipo? Pensade neste exemplo. Un estudiante fixo un examen de matemáticas e outro de ximnasia. Sacou un 5 en matemáticas e un 6 en ximnasia. Cal é a mellor nota? Usando un criterio estadístico podemos decir: matemáticas tiña de nota media un 4, con desviación típica 3, en ximnasia tiña un 7, con desviación típica 2. Vale. En matemáticas sacou nota por encima da media, en ximnasia sacou nota por debaixo. Eso xa é un criterio estadístico para decidir que é o mellor. Pero tipificando non só sabemos que está por encima ou por debaixo, senón en que medida está. Se tipificamos o valor, restarlle a media aritmética e dividir entre a desviación típica, sai como nota de matemáticas 0,33 e como nota de ximnasia menos 0,5. O sea, isto é un tercio da desviación típica por encima da media aritmética e a mitad da desviación típica por debaixo. Isto é unha forma de indicar por que a nota en matemáticas foi mellor que a nota en ximnasia. Non o podemos facer directamente porque o tipo de datos son bastante distintos, distinta media e distinta desviación típica, pero facendo a transformación que nos dá a tipificación, si son valores comparables. Valores dos valores do mesmo individuo entre distintas mostras. Isto nos queda por explicar as medidas de dous tipos de propiedades que son en conxunto as medidas de forma, o que é a simetría e o que é a curtose. Como se miden? Pois teñen cada ser coeficiente ademais bastante parecidos, coeficiente de asimetría de Fisher e coeficiente de curtose. O coeficiente de asimetría de Fisher é o momento central de orde 3 entre a desviación típica elevado ao cubo, mentres que o coeficiente de curtose é o momento central de orde 4 entre a desviación típica elevado a 4 menos 3. Se explicaría un motivo. Como é o momento central de orde 3? É o que explicamos antes. Para iso vos comentei o que son os momentos. O momento central é esta expresión de orden 3 elevado ao cubo. Isto é o que hai no numerador das medidas de asimetría. Mentres que elevado a 4 é o que está no numerador das medidas de curtose.
Ben, por que se lle resta aquí 3? Non sempre se fai, hai bastantes ocasións en que aparece sen ese 3. Entonces, só se denominar eso medida de curtose real, mientras que con menos 3 denomínase exceso de curtose. Pero, digamos que son particularidades. Nos consideraremos esto como curtose a secas. E ten valor 3 porque está comparando con unha referencia. A curtose de referencia é a que sigue a distribución normal, un tipo de distribución de datos moi frecuente. Entonces úsase como comparación. Así, bueno, a particularidade é que esta expresión dunha distribución normal toma valor 3. O restalo, isto dá 0. Entonces o punto de referencia, G2 dá 0, estános dicindo que a curtose coincide ca distribución normal. Entonces, se sale positivo, a curtose é alta, se sale negativo, a curtose é baixa. Ese é o motivo de que se divida, de que se lle reste 3. Vexamos gráficamente como é a asimetría. A simetría é marcar unha línea por onde está a media aritmética e comparar a forma. Esta é unha gráfica simétrica. Ten formas semellantes a un e outro lado da media aritmética. Neste caso, espérase que o coeficiente de asimetría de Fisher teña valor 0. Bueno, existen outros bastantes máis coeficientes de simetría, pero o Fisher é o máis completo, que usa todos os datos. Outros son máis simples de calcular, pero ao usar medianas e outros valores que non teñen en conta todos os datos, digamos que ás veces non afinan tanto. Isto usa todos os datos no seu cálculo. Entón, se a distribución é simétrica, o coeficiente de asimetría de Fisher vale 0. Ben, isto é asimétrico á esquerda. Os valores negativos ou pequenos só están moito máis apartados da media que os valores positivos. Por lo tanto, coeficiente de asimetría negativo. Asimétrico á esquerda e asimétrico á dereita, isto de aquí. Os valores grandes podrían ser uns ingresos e apartanse máis no centro que os valores pequenos. Coeficiente de asimetría positivo. Curtose. Curtose é máis complicada de ver. Indica a concentración dos valores na zona central. O sea, datos ca mesma dispersión. Estas tres gráficas son datos ca mesma dispersión. Teñen máis curtose cando no centro hai moitos datos. Neste caso, no centro hai menos datos e as colas son cortas, porque non hai dispersión. Aquí as colas estendense máis, aunque non se nota. Entón, coeficiente de curtose vale 0 para unha distribución de tipo normal. Curtose media. Curtose baixa, isto é negativo, non se ve, pero aí hai un signo menos. Porque ten curtose por menos que a normal. E aquí ten curtose máis alta que a normal. Quizás se aprecie mellor se comparamos diagramas de caixa. Isto é a forma dunha curtose normal. Entón, digamos, isto é o 50% dos datos, ocupa unha franxa de un certo tamaño. Se os datos, se o 50% non está tan concentrado no centro, senón que debe ocupar un rango máis grande, isto é o 50%, isto é curtose baixa e ten menos cola. Isto é curtose alta, está moi concentrado no centro, o 50% ocupa moi pouco e, polo tanto, as colas apartanse moito da zona central. Curtose alta. Entón, con isto fixemos a explicación das medidas para distintas propiedades, para distintas particularidades que queremos medir nos nosos datos. Agora falta para a seguinte sesión explicar as propiedades interesantes que debedes recordar para algunhas destas medidas.